Tarde de emoción e ilusión no concello de Valga. Antes de meterse de cheo no reparto dos agasallos durante a noite, os Reis Magos fixeron parada nos exteriores do Belén artesanal. Dende primeira hora da tarde a cativada puido gozar de hinchables e obradoiros para facer máis amena a garda, unha espera que estivo endozada polo chocolate con churros gratis que repartiu o concello. Melchor, Gaspar e Baltasar chegaron ao redor das 6 da tarde. Foron recibidos polo alcalde José María Abello Maneiro e exerceron de testemunhas na entrega dos premios do 22º concurso de Beléns. Finalmente chegou o momento máis agardado. As súas majestades puideron saudar a toda a cativada e cumprir os seus desexos. Os reis tamén repartiron entre os nenos uns pequenos agasallos.